O Premio Nacional de Gastronomía Tradicional Lola Torres, organizado pola Fundación Amigos de Galicia, recaeu este ano no restaurante madrileño Casa Botín, o máis antigo do mundo. A súa actividade mantense ininterrompida dende 1725. A súa candidatura foi elixida entre 145 propostas españolas e internacionais. O xurado decantouse por este local porque é sinónimo de tradición gastronómica. Neste ano ganou Casa Botín, que resalta esos produtos. Nós temos que resaltar tamén que é importantísimo os nosos. Hai moitas festas de índole que están relacionadas con marisco, pero non son, moitas delas non son os nosos mariscos, non ten nada que ver unha centola do Grove con outra centola que ven de outro sitio. Para nós, como familia Lola Torres e como veciños do Grove, é unha verdadeira honra que este premio leve o seu nome. Ela e a xeración de mulleres da porguerra que se puxeron ao fronte do fogón foron as que asaltaron a gastronomía de Galicia, pese a escasez de produtos. Con este premio homenaxeamos a labor destas cociñeiras e cociñeiros de Grove, que moitos deles son as nais e pais de persoas que rexentan hoxendía os restaurantes na zona. O fallo do xurado deuse a coñecer hoxe no marco da Festa do Marisco do Grove. No acto, o alcalde Meco aproveitou para reivindicar a necesidade de poñer en valor o auténtico porque, segundo explicou, é o que demanda o público. O turista, o que nos visita, o que decide, o que toma a decisión de trasladarse a un destino para vivir, para experimentar, para sentir, que ese é o novo turismo, cada vez máis nos está pedindo o tradicional, cada vez máis nos está pedindo o auténtico. Por lo tanto, é un obxectivo en horizonte que nunca temos que esquecer, nunca temos que perder, porque é certo que temos que falar de modernidade, temos que falar de vanguarda, pero o tradicional, ao fin e ao cabo, é o que nos están pedindo moitos e moitas dos que nos veñen visitando. O premio será entregado ao restaurante Botín no vindeiro mes de abril.